Un total de 91 alumnos de Educación Primaria do Ceipo Couto participaron este martes na iniciativa Un Mar de Profesións, enmarcada no programa Movemento Azul que impulsa a Xunta para chegar a mocidade ao sector marítimo pesqueiro e dar a coñecer as oportunidades de futuro que ofrece este ámbito estratéxico para a comunidade. Enseñarlle aos máis cativos distintas artes, especies de produtos da pesca, o proxecto chamase Movemento Azul da Xunta de Galicia, e a verdade é que foi toda unha sorpresa chegar aquí a CEIP, a este centro, e atoparme que está todo inundado de mar, non inundado de eses proxectos que viron desenvolvendo durante todo o curso, proxectos relacionadas coa cultura mariñeira, visitas a faros, visitas a outros coles da costa, e ao final vexo que hai moita comunidade educativa que se está esforzando e se está vinculando todos os proxectos que realizan durante todo o ano ao coñecemento sobre o mar, as especies, a conservación da costa, moitos contidos educativos que a verdade traballamos, fomentamos desde a Consellería do Mar. O certo é que este colexio leva todo o curso realizando un proxecto conxunto para todas as cidades. Nada máis cruzar as súas portas, mergullámonos en todo relacionado cas costas galegas e as súas augas. Pois este ano o proxecto elixido para o cole é o proxecto Na Beira do Mar. Durante todo o ano traballamos a temática, todas as cousas que se foron facendo están vinculadas ao proxecto e isto, digamos, o que temos aquí é a mostra do resultado final de todas as actividades que se foron realizando e os traballos que se foron realizando. É un traballo sumativo e colaborativo por todo o cole, tanto do edificio de SAS como do edificio do Greco. Bueno, pois ao largo do curso houve moitísimas actividades. A primeira é un vídeo presentación de todo o que se vai a desenvolver ao longo do curso no proxecto e vanse sucedendo vinculadas ás festividades, vinculadas a cada momento e por non pararme en cada unha, porque son moitas, o broche final poñeno unhas saídas, convivencias, excursións, chamámoslle como sexa, a diferentes puntos onde se van a vivir de primeira man experiencias relacionadas co proxecto. E o último, esta exposición de todos os traballiños que fomos facendo ao longo do curso. A través de 5 obradoiros e actividades participativas, os estudantes puideron achegarse ao mundo marítimo, coñecer os seus oficios e comprender a relevancia que ten para o desenvolvemento económico e social de Galicia. Ao remate da xornada recibiron o pasaporte de Profesións do Mar, o documento simbólico que acredita a súa participación nesta experiencia educativa.